Ricardo. Os casais imos ler unha poesía de Xosé María Álvarez Blázquez, do libro Roseira do teu Mancero. Tía máis eu, miña nena, andamos a brincar as casiñas na praia e aos navíos no mar. As casas son de puncha, os barcos de papel, e ti e máis eu seremos feitos de nacre enxel. Axiña que as botamos, as barcas se asolagan. Ai, Dios, que brincadeira, isto a brincar das vagas. Logo vimos para a terra reparar nosas chouzas. Todas se derrubaron unhas riba das outras. E queredo, miña nena, traballar para facer casas de conchas e barcas de papel. E, cando na noitiña se acansos de brincar, che apreixer nos meus brazos para che aconcorar. Cantarche Manseliño, a historia dun amor que non se vai ao fundo porque o goberna Dios. En o nome de Dios e de Santa María e o beito San Xosé, que moi ben a quería, de Santa Liberaza, de San Paio o neniño, e de Noso Señor San Iago Peleriño. Quero poer aquí, a maneira de don, unhas probas que eu fiz de moi bo corazón.